Grazas, presidente. Boas noites. Supoño que coñecerán a situación que se está a vivir nos puntos de encontro deste país radicados nas sete grandes cidades de Galicia. Supoño que o coñecerán, sobre todo, porque xa foron varias as queixas que se teñen formulado diante do Valedor do Pobo en Galicia, e mesmo tamén porque recentemente se acaban de encoar dilixencias xustamente o día 17 de decembro do ano 2012 por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, co que ten que ver con o cumprimento da normativa vixente nun punto de encontro en particular radicado na cidade da Coruña. Supoñemos tamén coñecen os señores e señoras do Partido Popular que a normativa que rixe esta materia, o Decreto 9/2009 de 15 de Xaneiro, establece unha serie de requisitos materiais e mesmo unha serie de requisitos persoais de equipas multidisciplinares que se están a incumplir prácticamente en todos e cada un dos puntos de encontro de Galicia. Pero non solamente eso, hai cuestións básicas que exixe esa normativa vixente, como son o que teñen que ver con a obrigada neutralidade nos puntos de encontro, que está a ser cuestionada todos os días polos profesionais do dereito e cuestionada todos os días polas nais e polos pais que están a sufrir unha mala praxe neses puntos de encontro. Dende logo, a neutralidade brila pola súa ausencia en todos e cada un dos centros que están xestionando no conxunto de Galicia. Non hai neutralidade cando as equipas se posicionan a favor dunha das partes. Non hai neutralidade cando se comportan, ás veces, con sesgos machistas na propia prestación do que debe ser un servicio público. E non hai neutralidade cando en casos de violencia contra a muller ou de maltrato contra os fillos se pula ou se defende a unha das partes. Esta é moitas das prácticas que se están a producir nos puntos de encontro de Galicia. Se está vulnerando, en definitiva, a propia normativa que rixe en Galicia. Se está vulnerando, ademais, a legislación vixente en materia de protección das víctimas contra a violencia de xénero. Se está violentando, en definitiva, a Lei de Protección ao Menor. Se está violentando tamén o artigo 39 da Constitución Española. E o máis importante tamén é que en moitos destes puntos de encontro mesmo se está a practicar algo que polo de agora non está permitido pola lei nin polos propios puntos de encontro. É dicir, algúns deles están sendo reconvertidos polo propio Partido Popular para convertirse en centros nos que se practica a mediación. Polo de agora, coa normativa vixente no seu artigo 10, as funcións que teñen que seguir estes puntos de encontro pois son obvias de unha banda o propio intercambio de menores en casos de situación de crise familiar, as visitas tuteladas, as visitas sen supervisión ou ben outro tipo de intervencións complementarias das que fala esta normativa, pero que, repito, nada teñen que ver con a mediación familiar. Lonxe de todo isto, coñece o Partido Popular que están sendo denunciados e cuestionados prácticamente a diario, e mesmo coñece perfectamente o Partido Popular e a conselleira do ramo que no caso da cidade da Coruña se está violentando directamente esta normativa. Se violenta esta normativa porque o propio centro no que se ubica este punto de encontro non cumple con os mínimos exixibles. Carece de licencia de apertura, carece de sistema de evacuación de contraincendios, hai deficiencias graves nos sistemas eléctricos, hai falla de protección de seguridade para os menores, cando fala o propio decreto, pois da necesidade de protección, cando menos, dun metro e medio e evitar, dende logo, o contacto dos menores con todo tipo de conexións que poden poñer en risco os propios menores. Pero o máis grave é que hai absoluta opacidade na xestión dos puntos de encontro.
non somos capaces de controlar, de saber cal é a prestación que neles se dispensa, non somos capaces de levar un control riguroso das asistencias que se están a practicar e por non cumplir, nin siquiera cumplen cos mínimos exixidos no propio decreto que, como saben vostedes, exixen a necesidade de dotarse dun regulamento de réxime interno. A conselleira dixo que había unha normativa xeral para todos os puntos de encontro, pero a conselleira, como todos e todas nós, sabe que eso non é certo. E é certo que rapidamente no punto de encontro da Coruña nesta semana, pois efectivamente acudiron a pedir a licencia de apertura, o que demostra as claras que están vulnerando a normativa vixente. Non somos capaces de saber e coñecer de que recursos públicos, con canto orzamento público, están dotando a esas ONGs que xestionan indirectamente os puntos de encontro en Galicia. E non sabemos tampouco con exactitude cales son as cantidades ou recursos públicos cos que está xestionando unha entidade relixiosa o punto de encontro da cidade da Coruña. Xa o Partido Popular vulnera directamente a propia normativa que está vixente na actualidade. Fala claro o decreto impedindo ou exixindo a neutralidade ideolóxica, por suposto, pero tamén relixiosa. O caso do centro da Coruña, obviamente, empece e vulnera de frente un dos primeiros mandatos que tiña que cumplir. É decir, dende logo, ese centro non pode estar prestado directamente por unha entidade de carácter relixioso como é a que está levando esta actuación. O máis grave tamén é que, supoño, saberán vostedes que os informes públicos sinalan que o 70% das actuacións que se dispensan nos puntos de encontro en Galicia radican de situacións de violencia de xénero, de situacións de maltrato contra a muller ou contra os menores. E como sabe ben o Partido Popular, se están vulnerando todas as normativas que exixen, cando menos, a propia dos puntos de encontro, que non haxa posibilidade de encontro entre as víctimas e os agresores. Sin embargo, o Partido Popular mira cara ao outro lado, axudica prácticamente a dedo os puntos de encontro a traverso de ONGs de carácter relixioso neste caso, e efectivamente lle importa ben pouco o que ten que ver con ese maltrato ou esa victimización secundaria que teñen que vivir as mulleres que sufriron violencia contra sí mesmas, pero tamén que teñen que vivir as víctimas primarias, como son neste caso os fillos e as fillas. Coidamos que é un tema importante. Sabemos tamén, aínda que prima a opacidade, que os equipos que están a traballar tampouco cumplen con a normativa en vigor. Sabemos tamén, porque así o está a decir o propio informe do valedor, que non se cumplen moitas ou cada unha das normas que se dispensa no decreto. E, por tanto, nese sentido, a petición que traemos aquí é clara o que pedimos no corpo expositivo da proposición non de lei, de unha banda que se cumpla co propio decreto que está en vigor, e de outra banda que procedamos a unha auditoría e saibamos realmente o que está a pasar en todos e cada un dos puntos de encontro de Galicia. E o máis importante, que aqueles puntos de encontro que de facto xa sabemos que non reúnen materialmente, nin humanamente, nin mesmo o carácter relixioso da ONG que o dispensa, impide de facto a súa xestión, desde logo sean removidos con carácter inmediato. Por avanzar máis, parte do problema de estes puntos de encontro é que a normativa permite a xestión directa, pero tamén é certo que o decreto en vigor permite a chamada xestión indirecta. Dende logo, nos defendemos que unha materia como a actual, tan sensible como esta da que estamos a falar, debería de radicar nas mans públicas. Porque cando falamos de xestión directa e de xestión pública e de profesionais públicos, efectivamente, teríamos acceso e control claro
sobordo que está a pasar. E mesmo os usuarios e usuarias deses centros poderían ter ou poderían, cando menos, defender os seus dereitos en condicións dignas. Na actualidade, calquera muller, remato xa, nai ou calquera pai que seña usuario destes centros sabe que mesmo como interpoña denuncias ou interpoña queixas por mor do mal funcionamento dos mesmos pode ter consecuencias na propia toma de decisión do centro. Polo tanto, a tan reclamada neutralidade destes puntos de encontro hoxe en día non está garantida en Galicia. Nese sentido, pregámoslle, dende logo, o voto favorable á mesma e si xa adiantamos que a emenda que presentaron as compañeiras do Bloque Nacionalista Galego no sentido de exigir o cumprimento da normativa de contraviolencia das mulleres, efectivamente vamos a asumila e tamén adiantar que as dúas emendas que presentan o grupo do Partido Popular, na que nos fala de que van a continuar traballando no cumprimento de este decreto, dende logo non a vamos a asumir porque parte dunha premisa falsa e que na actualidade esa norma non se está cumprindo. Gracias, señora.